unha contrata de 100 e pico mulleres, cando os homes son, o mellor, un 20%, pois se lle está otorgando a categoría os homes. Solo os homes, sin ningún criterio e sin ninguna forma. Que falamos ca empresa e nos dixeron, eu pregunteille en concreto por que lle tiñan que dar a categoría aos homes e non me superan contestar, simplemente porque subían as escaleiras e nos dou a risa a todas. Carga de traballo, estamos cubrindo vacacións, estamos cubrindo baixas, cubrir unha baixa ao mellor cando xa levamos un mes e pico con unha persona de baixa, e a carga de traballo vai sobre nós. Non vai sobre os homes, que non estou en contra deles, ni moitísimo menos, que les desempeñan o seu traballo, pero considero que tanto o seu traballo como o noso é prácticamente o mismo, non requiere que teñan unha categoría máis ou menos que a nós. E a empresa nos está discriminando en todos os sentidos, leva moitos anos así. É que en este momento se están vendo cousas abismales. En moitas empresas, por ser muller, cobras menos. Por ser muller, che cargan máis de traballo. E eles se van de rositas. Porque non hai igualdade. Nos o que queremos é igualdade. Nada máis.